Pois esta foto fíxena fai xa 10 anos agora, por un encargo do xornal no que traballaba daquela, porque necesitaban ilustrar como se relacionaban a xente, como se relaciona a xente maior, moi maior, porque neste caso son dúas señoras centenarias, coas novas tecnoloxías e cos teléfonos móviles. Entonces nada, me deron o contacto delas, de Pura e de Herminia, que daquela tiñan 102 e 99 anos respectivamente, e planteime na súa casa e intentei explicarlles como se facía un selfie. Realmente un pouco a fotografía intenta explicar eso. Claro, como podedes entender, foi casi imposible porque evidentemente costoulles moitísimo, non? Entonces, bueno, a idea era eso, explicar nunha imaxe pois o difícil que era para esa xente pois utilizar os teléfonos móviles e todo isto, non? A pena foi que esa imaxe ao final pois nunca se utilizou. Preferiuse ilustrar de outra maneira e foi unha imaxe que se quedou guardada pois casi vos diría que hasta hoxe. Entonces, bueno, eu alégrome que gracias a este concurso imaxes que facemos os periodistas ou fotoperiodistas que se poidan ver, porque ás veces algo que pode ser para nós moi interesante non resulta da mesma maneira para a xente que dirixe os medios ou unha sección en concreto e se quedan moitas imaxes guardadas que, bueno, que afortunadamente eu creo que teñen algo que decir sobre certas situacións. E esta nos pilla moi cerca. Pena que elas, que hoxe en día xa pasaron 10 anos, non poidan ver hasta onde chegou a imaxe, pero bueno, por lo menos a súa historia se poderá contar un pouquiño, non?